Olá a todos e todas. Hoxe imos comenzar unha viaxe, pero unha viaxe ben curiosa, para descubrir os segredos que agocha o noso ceo. Falaremos da atmósfera, do tempo e do clima. A que soan a cosas parecidas? Pois ollo, imos ver que non son o mesmo. Imos aló. E para comezar, lánzovos unha pregunta. Paradevos a pensar un segundo. Sabedes que a Terra ten como unha especie de manta invisible que nos protexe? Sí, como un escudo que nos cuida todo o tempo sen que nin nos decatemos. Pois sí que a ten. E xa vos adianto que é importantísima para que haxa vida. Ben, pois esa manta tan especial da que falábamos ten un nome, claro, un nome un pouco máis científico. É o primeiro concepto clave que imos ver hoxe. Falamos da atmósfera. Pois sí, a atmósfera é iso, unha capa xigantesca chea de gases que está rodeando o noso planeta. E facedevos unha idea, ten dúas misións que son, fundamentais. A primeira, como decíamos, é facer de escudo, protexéndonos dos rayos máis perigosos do Sol. E a segunda, pois darnos o aire que respiramos, o oxígeno. Sen ela é que sinceramente non estaríamos aquí. Non habería vida na Terra, así de claro. Vale, xa temos claro o que é esa gran manta protectora. Agora, imos baixar un pouco a terra, nunca mellor dito. Imos pasar do máis grande ao que vemos cada día con só asomarnos a fiestra. Exacto. Toca falar do tempo. O tempo atmosférico, que así se chama, é, basicamente, o que está pasando fora neste preciso instante. Fai sol, chove, corre moito vento, pois eso é o tempo. E o que o define é que cambia moi rápido. O que vemos pola mañá pode non ter nada que ver co que hai pola tarde, verdade que sí? Aquí temos uns exemplos que o deixan clarísimo. Cando dicimos hoxe en Lugo chove, estamos a falar do tempo. Ou mañá en Vigo vai facer sol. Son cousas moi concretas, pasan nun lugar determinado en un momento determinado. É como sacar unha foto do ceo nese preciso intre. Pero entón, aquí ven a pregunta do millón. A ver, se o tempo cambia a cada pouco, como é que sabemos que roupa mercar para todo o ano? Quero decir, por que temos tan claro que no verán imos necesitar bañadores e no inverno, pois abrigos e bufandas? A resposta a isto lévanos dereitiños ao noso seguinte concepto. Pois toca coñecer ao, digamos, irmán maior do tempo, o clima. Gústame moito esta idea. Se o tempo é como o humor dun día, que pode cambiar, o clima é máis ben como a personalidade, o carácter xeral dese lugar. Mirade, o clima non é o que pasa nun día concreto, para nada. É o que é normal que pase nun sitio durante moitísimos anos. Imaginade que xuntamos todos os días de sol, todos os de chuvia, os de frío, os de calor, pois o clima é como o resumo de todo iso. É o que nos di como é ese lugar, casi sempre. Un exemplo que coñecemos ben. Decimos que o clima de Galicia é oceánico. Que significa iso? Pois que aínda que teñamos un día de agosto con moitísima calor e sen unha nube, sabemos que o normal, o que se repite ano tras ano, é que chova con frecuencia e que as temperaturas sexan suaves, nin moito frío no inverno, nin unha calor exaxerada no verán. Ese é o patrón, eso é o noso clima. Moi ben, e agora chegou o momento clave. Imos poñer os dous conceptos cara a cara, para que a diferenza quede cristalina. E para conseguilo, imos usar unha proba super sinxela e que seguro que non se vos esquece, a proba do armario. Pero antes de abrir ese armario, un repaso rapidísimo. Tempo é o de agora, dura pouco e cambia moito. Clima é o de casi sempre, dura moitos anos e é un patrón estable. Quedou claro? Perfecto, pois imos a ese armario. Veña, imaxinemos isto. O tempo é a roupa que escollemos para poñer hoxe. Asomámonos á fiestra, vemos que chove e que collemos? O chubasqueio, claro. Esa é unha decisión baseada no tempo de hoxe. Agora, atención, o clima é toda a roupa que temos no armario. Por que temos aí gardados abrigos, bufandas, pero tamén bañadores e pantalóns curtos? Pois porque sabemos que ao longo do ano vai haber días de todo tipo. O noso armario enteiro está preparado para o clima do lugar onde vivimos. Genial, a que sí? A diferenza vese perfecta con este exemplo. Moi ben, pois xa dominamos a diferenza. Pero, un momento. E todo isto, para que serve sabelo? Por que é tan importante? Ten algunha utilidade no noso día a día?
Pois claro que sí, saber iso é superútil para moitas coisas. Por exemplo, para planificar as vacacións, escollemos un sitio polo seu clima, non polo tempo que fai un único día. Tamén lle serve aos agricultores, que teñen que saber cal é o clima da súa zona para decidir que plantar e cando facelo. E o máis importante de todo, quizáis, axúdanos a entender un dos problemas máis grandes aos que se enfrenta o noso planeta, o famoso cambio climático. E xa para rematar, deixovos cunha pregunta para darlle unhas voltas. Ahora que entendemos tamén o que é o clima, como credes que será o clima do futuro, aquí, no lugar onde vivimos? É algo moi importante sobre o que pensar, porque o que lle pase ao clima vai nos afectar a todos e todas. Moitas grazas por acompañarnos nesta pequena viaxe polo ceo.